do reitor e agradecer a presencia tamén de Isabel Martínez Comas, que é o comisionado de plans estratégicos da Universidade de Vigo, e de Ciprián tamén, o xefe de gabinete, Ciprián Rivas. A verdade é que para o Concello de Tomiño é unha honra asinar este convenio de colaboración coa Universidade de Vigo, a nosa universidade máis cercana, e tamén a que nos vemos que no país está das máis apegadas ao territorio e a que convirte iso do saber científico e universitario en práctica, non? Entón, no Concello de Tomiño, que queremos usar e abusar desa característica que ten a Universidade de Vigo, pois para convertir isto en cousas a favor dos veciños e veciñas de Tomiño. Temos 3 eixos básicos que asinamos de investigación e de apoio, que son basicamente pois a explotación da ribeira do Miño de maneira sustentável, pois poñer en valor todo o que é unha ribeira única, este río en Tomiño, ademais que é o máis extenso da comarca, a ribeira do Miño, ser capaces de abrir Tomiño río e de poñelo en valor, pero sempre de maneira sustentável e respetando a biodiversidade, por suposto. Tamén, como outra das preocupacións fundamentais dos veciños e veciñas de Tomiño, pois, como non podía ser de outro xeito, é o tema do saneamento. Imos a promover e investigar coa Universidade de Vigo outras fórmulas posibles de saneamento, nomeadamente para pequenos núcleos que entendemos que nos que non cabe ou nos que é moi difícil o saneamento tradicional de extender tubo, extender rede, non? Aqueles máis alonxados. Investigaremos con eles e eles nos darán algunhas solucións para eso e tentaremos poñelo en práctica tamén. E por último, outra das líneas que é posta en valor do patrimonio cultural, e este xa vai a ser moito máis concreto, neste caso é pois co Departamento de Arqueoloxía e Historia, vamos a facer unha investigación sobre a necrópole e a vilae romana de Currás, un xacemento de grandísima importancia na comarca, xunto co do Tegra, e o que vamos a facer é que dende o ano 73, se non me equivoco, pois que se fixo unha excavación e se catalogou, pois non se sabe en estos momentos como está ese xacemento, non? E o que se vai facer vai ser poñelo en valor, comprobar como está e que ese informe quede aí pois para futuras actuacións que se queiran facer. De momento é para onde nos dá, non? Pero, bueno, en todo caso, se en algún momento se quere musealizar ese xacemento, sempre hai que partir da base deste primeiro informe, que é, digamos, o primeiro paso para arrancar, para darlle máis valor ao xacemento. E, bueno, estas son basicamente as 3 líneas de actuación. Estamos seguros de que nos van a servir de moito, e xa lle cedo a palabra ao señor reitor, que algo nos ten que contar. Moitísimas gracias, Sandra. Pois, bueno, para mí é un placer estar aquí. Como non, forma parte da vocación da nosa universidade a chegarnos ao mundo que nos rodea, non só a chegarnos, sino misturarnos, penetrar totalmente, e que de alguma maneira a forma e as capacidades que nos temos na universidade pois incidan no noso territorio, no noso tecido non só empresarial, sino social e, polo tanto, nos ciudadanos, non? Na medida en que podamos facer non só, pois eso, formar aos xoves e non tan xoves, non? A todo o mundo que quera ter formación universitaria, non? E darlles calidade a esa formación, esa calidade que se convirte na mellor ferramenta para que se abre un futuro, non? Porque non en vano o mundo é global e por moi mal que estemos aquí, o gran problema que temos é reter o noso talento, porque cada vez veñen máis a buscarnos, xa non teñen nin que salir, últimamente xa veñen a buscarlos aquí. Entón, bueno, quero dicir que ese non é o problema, non? O problema non está realmente nas universidades, nos centros de educación, que estamos demostrando que a formación da xente que se titula na nosa universidade pois é moi boa, non? Pero, bueno, creo que aparte desto e aparte de facer investigación para o mundo e aparte de facer transferencia do noso coñecemento ás empresas, que
o que a xente a veces non se decata, non? Esa transferencia de conocimiento que nos facemos as empresas son dinámicas que permiten crear emprego, permiten crecer as empresas e permiten que a economía creza, non? O sea, por lo tanto, é que non sei como teño que insistir tanto en explicar que a universidade é unha inversión para moitísimas cousas, non? Que a veces non nos acompaña, digamos, a jerga e a súa opinión en xeral moitas veces, non? Entón, evidentemente, nós, ademais desa transferencia de empresas, creemos que o vehículo máis importante para chegar aos ciudadanos é os concellos, non? E cada vez estamos colaborando máis cos concellos, sobre todo do noso distrito, da nosa comarca, e na medida en que establecemos pontes de colaboración, en este caso co Concello de Tomiño, o que si facemos é un convenio marco, como que fixemos agora, que é un paraguas que sirve para abrigar todo tipo de iniciativas que podamos facer agora e no futuro, e, polo tanto, o convenio marco que firmamos hoxe é unha expresión da vontade de colaboración, pero logo nos custa facer este convenio marco xa con un plan, digamos, de actuación concreto, non? Por iso, cando xa empezamos a traballar nos primeiros contactos sobre o convenio de colaboración, decidimos non asinalo hasta ter xa, digamos, obxectivos concretos fixados, que son importantes para o desenvolvemento do Concello e para os ciudadanos de Tomiño, e que nós, cas nosos conocimentos e capacidades, podemos facer algunha aportación, non? Que sirva de solución. E falando dos tres eixos, solamente que os explico perfectamente a alcaldesa, pois solamente concretar algo máis, non? Dos tres eixos, empezando polo último, a valorización, revalorización e a posta en valor do patrimonio cultural, non? Xa vai a ser digamos, o primeiro convenio específico, vamos a firmar inmediatamente. É un traballo que se vai a facer para o Concello que está xa definido e que xa vai a liderar o grupo de, como dixo, de arqueología da universidade, concretamente o catedrático Fermín Pérez Losada, que é un dos máis prestixiosos arqueólogos non só de Galicia, sino de España, non? Pois, el fixo, pois, bueno, aquí cerca fixo a reconstrucción de Toralla, por exemplo, non? De todo o que era ese palacio termas romanas de Toralla, non? E o máis interesante que, bueno, que se va a aplicar unhas técnicas avanzadas, moi novedosas, a través de ese radar, non? Que nos van a informar sin actuar sobre o territorio, o sea, sin necesidade de facer excavacións, non? Pois é unha especie de radiografía de como está, non? De como está e do alcance que ten, non? E ese estudio que vai a dar esa radiografía de como está e o alcance que ten, pois dará pistas ao Concello de que maneira, cando se actúe, como hai que actuarse, e de que maneira, cando se musealice, como se ten que musealizar, non? O segundo tema, indo para atrás, é o do saneamento, non? Ese é un auténtico reto, ademais nos parece moi interesante, porque si un dos problemas fundamentales de Galicia é que están asociados a dispersión da población, verdad? Pois é precisamente como dar servicios, non? A todos os ciudadanos con unha poboación tan dispersa, e un dos problemas en esos servicios é o saneamento, non? Das aguas residuales das familias, non? E das pequenas explotacións incluso, non? Entón, o que nos vamos a plantexar aí é de que maneira, con tecnoloxías alternativas que xa están desenvoltas, non? Non hai que investigar para elo, non? Solamente hai que facer probas piloto, pois se pode actuar de forma complementaria con moito menos custe para conseguir o saneamento de núcleos de población aillados, non? Sin ter que andar, digamos, co sistema tradicional de tirar tubos e tubos e tubos, non? Para unha depuradora final, non? Entón, bueno, isto é algo que vamos a estudiar un plan de acción para propoñerlle ao Concello, non? E en función das posibilidades do Concello e das necesidades que se plantexen ese programa de necesidades que vamos a dibuixar,
pois veremos un pouco de que maneira podemos empezar, aínda que sea en algún ensayo piloto, pero ten a ocasión de diseñar un proxecto que nos permita ir a programas europeos dentro das convocatorias como LIFE, ¿no? Que sale en Paraguay. Claro, sale en Paraguay, ¿no? No 14, e que, de alguna maneira, se facemos unha proposta novedosa e alternativa, pois estes programas teñen éxito cando son as experiencias e os resultados son exportables e extensibles a todo o resto de povos europeos. E que mellor que Tomiño, que este é un problema bastante común en moitos povos de Galicia, en moitos povos con dispersión, que mellor que Tomiño que é un paradigma en concello pequeno pero enorme, ¿no? ¿Verdad? Pequeno en población, teóricamente, pero enorme en extensión e con un grado de dispersión dentro dese enorme territorio tremendo. É dicir, non é que estén todos os habitantes en dos núcleos, ¿no? Sino que en todos estos kilómetros cuadrados do concello están en todos lados, ¿no? O sea, hai alguna casilla ou alguna... Entonces vamos a traballar seguramente con sistemas de autodepuración e tecnoloxías de pequenas estacións depuradoras que as hai no mercado, pero bueno, temos equipos de investigación na universidade que son precisamente os pais de moitas destas infraestructuras, ¿no? O sea, que se venden por aí, así que a lo mellor podemos diseñar algo específico, ¿no? E a terceira cuestión, indo en sentido inverso, é evidentemente poñer en valor toda o que eu podía denominar a solla do concello, non? Que é a beira do río. E é moi claro que vamos tamén a facer un equipo multidisciplinar de universidade para que pensen como actuar, non? E cando digo actuar, é actuar fundamentalmente para protexer, conservar e, polo tanto, con eso, poñer en valor e ao tempo que podamos disfrutar del. Non me gusta utilizar a palabra explotación, porque sempre, precisamente, se o plan que se diseñe, ¿no? Que fagamos baixo os parámetros, ¿no? que nos marca o Concello, ¿no? Precisamente está en non vamos a actuar se non é para protexer a biodiversidade, se non é para protexer o patrimonio cultural, para darlle un valor, pero tamén temos que ver como armonizamos eso con disfrutalo, ¿no? E disfrutalo, pois é a forma fundamental do que chaman os economistas de explotación, ¿no? Disfrutalo é que quen se chegue a Tomiño poda conocelo, poda ver o valor que ten e poda realmente, como dicen, disfrutalo, ¿no? Entón aí vamos a poñer un grupo de xente que vai estar formado pola Oficina de Medio Ambiente da Universidade. A nosa universidade, bueno, claro, hai moitas cousas da universidade que non se saben, claro, ten unha Oficina de Medio Ambiente. De feito, foi a primeira universidade de España que creou unha Oficina de Medio Ambiente. Me acordo moi ben porque foi na época en que me tocaba a mis responsabilidades de investigación, e isto foi no ano 98. E hai profesionais que son os que fixeron posible pois como están os campus, o sea, vos se conocedes o campus da universidade, a integración entre o espacio natural e a arquitectura moderna é absolutamente único en España, non? E parece, cando a xente conoce e xente que ven de fora, non? Pois parece que se mergulla en unha especie de paraíso que lle recorda a esas universidades americanas de élite, ¿no? Eu sempre digo que non somos privados, que o público é eficiente, se solamente hai que facelo ben, ¿no? E premiar a quen o fai ben, non máis. E, bueno, traballar a Oficina de Medio Ambiente con os seus técnicos e especialistas en xestión do territorio, ¿no? Cos que falaremos para que as solucións, digamos, dos técnicos en medio ambiente e os equipos de investigación que podan traballar, pois, vayan a limón con quen ten a idea de, digamos, de estar moi na normativa europea, na normativa internacional de explotación, ¿no? Non somos moi sensibles a eso e lle damos valor
digamos, non entraríamos a facer un estudio para explotar, non? Senón nos interesa un estudio para conservar, proteger e que ao tempo poda os ciudadanos ou a xente que se chegue a Tomiño pois disfrutalo, non? E que sea pois un lugar que se poda enseñar e diseñar como enseñalo, como transitalo e en que momento, non? E con que intensidade, non? Isto é o que hai que regular, non? E, bueno, esos son.